Como xa ven sendo habitual, as actuacións estelares das festas de Ribeira xeran gran expectación entre a cidadanía. Este ano, os ribeirenses poderán desfrutar dun amplo abano de concertos, dende o rock de Medina Azahara, a música tradicional de Cristina Pato ou o pop de Vicio. Haberá tamén espazo para os músicos da comarca, co pase da Orquestra Platinum o venres, e as actuacións dos dous gañadores do certame de bandas locais que organiza este ano o Concello por primeira vez. Este ano vamos a ter unhas novedades a nivel musical, como son varias sesións de DJs que estarán nas principais zonas de ocio nocturno, que van a vir a completar as programacións e as propostas musicais que ofrecen as orquestas e os grupos dos que van a falar a continuación. Tamén creamos este ano o primeiro festival de bandas e artistas locais. Vai ter lugar o xoves e o venres na zona de Bandorrío. Como ben sabedes, para este concurso de bandas locais, pois habilitouse, digamos, que unha páxina web para a votación dos grupos que participantes. A marxe da oferta musical e lúdica con numerosas actividades para o público infantil, un dos días máis destacados da festa será o sábado coa tradicional misa e procesión marítima na honra da Virxe do Carme. Ás 6:30, a misa solemne na honra da Virxe do Carme, cantada polo Coral Polifónica Municipal de Ribeira, dirixida por Enrique Paisal Rego, e celebración na Lonxa Nova de Ribeira. A continuación, tradicional procesión marítima. Ao rematar a procesión, terá lugar a procesión terrestre, da Lonxa ata a igrexa parroquial, acompañada pola Policía Infantil de Gala. Tras 5 días de festexos, o domingo chegará o broche de ouro coa mostra de música e danza tradicional de Ribeira, a actuación de Xavier Díaz e as adufeiras de Salitre e a espectacular queima de fogos de artificio.